entrega a recuperación pessoal, não vai lá no dia da feira. Um cunhoteiro, Carlos, Ivan Monteiro, um vizinho nosso, que não sofreu nunca, ainda que desgraciadamente perdeu os pernas num acidente. Os alunos do terceiro de ESO e vão nos contar o que aprenderam sobre deporte, adestramento, biomecânica, membros fantasma, etc. Um forte aplauso. Trágicamente perdeu as súas pernas nun accidente con súa mão. A biomecánica. A biomecánica é unha área de coñecemento interdisciplinaria que estuda os modelos, fenómenos e leis que sexan relevantes nos movimentos de sujetos. O objetivo da biomecánica é dar como modelo o noso corpo o centro de medios adecuados para que nos cuidamos. Iván Montero necesita utilizar unhas prótesis ou unha cadeira de rodas para poder moverse. Un membro fantasma é a sensación de que un membro amputado ou non segue todavía no corpo. O membro amputado síntese a miúdo máis corto e incluso se pode sentir a dor do membro fantasma suele ser intermitente. A frecuencia e intensidade disminúe co tempo. O músculo é un tecido que nos axuda a movernos, contraéndose e relaxándose. Iván Montero necesita entrenar diariamente os músculos dos seus brazos para poder moverse. A vigorexia é unha adicción obsesiva ao deporte con unha inxerto de esteroides e anabolizantes co fin de conseguir máis masa muscular. As endorfinas son a droga, entre comillas, para que logre a súa felicidade. Son unhas pequenas proteínas que actúan como neurotransmisores de placer. Serven para loitar contra a dor, entre outras moitas cousas, sobre todo para as endorfinas. As endorfinas xeranse rindo, en contacto con a naturaleza ou explicándonos, entre outras moitas cousas. O deporte é unha actividade regulada que mellora a condición física e ten regras que distinguen dos xogos. E aquí temos a Iván, preparándose antes do campeonato de España de handbike que correu hai unha semana. O handbike é, como o seu propio nome indica, unha modalidade do ciclismo paraolímpico que en vez de utilizar as pernas, utiliza as mãos. De aquí solo nos queda mandar che sorte, Iván. Saúdos e deixo vos contigo. Pero logo me
inducieron un coma que xa me levou a estar despois 20 e pico días na UCI hasta que despertei. Despois era todo moi confuso. En o hospital, durante a recuperación, como facías para pasar o tempo? O tempo difícil, por ali os minutos parecen horas. Moito tempo en soledade, bueno, o que intentaba era pensar en proxectos de futuro. Supoñemos que foi moi dura a noticia de que ias quedar sen perna. Como reaccionaste cando o che dixeron? Non me dixeron. De feito, dime conta eu. Simplemente intentei sacar unha lectura positiva. Non pensaba que perder as pernas, senón que iba a poder facer horas sin ellas. Como afrontaste o cambio de bebé sen pernas? Difícil. De feito, unha cousa que faise diario. Non é unha cousa que te plantexas hoxe, vou vivir sen pernas e xa está. Se eso teño que ir vendo de unha noite día a día. Foi moi difícil para ti aprender a moverte non? Sí, sí, é complicado. É como aprender a camiñar outra vez. Tens que volver a facer todo de cero, de aprender todo. Hola, Ela. Tenho un chavo meu día. Suponemos que a tua vida agora, despois do accidente, non é igual. Así que... O accidente repercutiu no teu traballo. De que traballabas antes de ter o accidente? Eu traballaba de carretillero. Tiña agora... Bueno, iba a entrar na compañía de tranvías na Coruña. Lóxicamente, non podo facer ninguna das dúas cousas. Agora o que fago é dedicarme ao deporte, ao handball. E dou unha charla por aí. Que foi o que máis cambiou na túa vida despois do accidente? Bueno, o que máis cambiou é a forma de facer as cousas. Agora, todo o que facía antes teño que seguir facendo, pero a maneira de facer é totalmente distinta. Moito máis traballosa, sempre con estas cousas necesito a axuda de alguén para facelas. E a nivel social notas algún cambio? Relacionaste cas mesmas persoas? Sí, basicamente sí. E atopaste con tamén moi... Pois con boa xente polo camiño. Que papel xogou a familia na túa recuperación? Básico, básico. Penso que se non fose, bueno, familia, amigos, estar aquí hoxe desta maneira sería moito máis complicado. Hola, Iván. Eu son Daniela Jóvez. Te fillo para descontarnos que tens encargada unha bici adaptada para ti e que tens un sonho. Ese sonho irás para as Olimpiadas. En que consiste o handbike? E en que se distinguen as bicicletas de handbike das normais? Vale. Unha handbike, como o seu propio nome indica en inglés, é unha bicicleta de mano. As de competición teñen tres rodas, unha adiante e dúas atrás. No meu caso eu vou sentado como se fose unha cadeira normal. Hai outra modalidade no que van deitados, entón sería para xente que ten as pernas e que non as pode mover. Despois, o que é ciclismo, a categoría chamase ciclismo adaptado. Dentro desa ciclismo adaptado hai varias categorías, e unha delas sería esta. Como xurdiu a túa paixón polo ciclismo? Bueno, xo desconocido. Me ponía a bicicleta, bueno, o triciclo da guerra. Penso que non volvía a soltar nunca máis. Eu que sei, é como que coño un balón de fútbol e dar pena das patadas. Eu simplemente coño o triciclo, despois a bicicleta e fui evolucionando. Mantés a relación cos teus bellos compañeros de equipo? Sí, de feito, eles están anunciando era un novo proxecto, esperando a que poida ir a entrenar con eles algún día. Como te planteas ir para as Olimpiadas? O final vas ir en 2016 ou...
Eu queria xa en 2016, pero bom, o tempo é moi corto. Antes de as Paralimpiadas hai que facer unhas competicións previas para clasificarse, precisamente o que non me dá tempo. Agora estou para ir aos campeonatos de España o vindeiro mes, ver como estou de forzas e a ver que pasa, se hai posibilidades ou non. Bueno, aparte do campeonato de España que acabas de nombrar, vas a ter pensado de algún campeonato antes de las Paralimpiadas? Sí. Básicamente, as Paralimpiadas é un objetivo, pero hai moitas máis competicións antes, campeonatos nacionais, campeonatos de Europa, campeonatos do mundo. Se non son máis Paralimpiadas, hai moitas competicións antes as que quero, partidas que quero participar. Hola, eu sou Daniel Romero. Na nosa clase estuvemos estudando algunhas cousas sobre o corpo humano, a forma física, a biomecánica e a robótica. Perdiches moito da forma física, que o cierto? Todo. De feito, cando despertei, habían pasado apenas 20 días. Pois, imagínate, se eu pesaba naquela 67 kilos, penso que ainda tendo pernas non chegaría a ningún 55. O sea, estaba totalmente nos ojos, movilidade e duro. Así que, toda. Bueno, os teus adestramentos son moi diferentes aos de antes. Contanos como te preparas e fortaleciches o teu tempo superior. E grazas por usar a handbike. Bueno, moi diferente tampouco. Cambia os grupos musculares e que cambia, pero a base do entrenamento sigue sendo a mesma. Ahora o que fago é moitas pesas, moita handbike, estou facendo rodilla na casa porque sair a carretera realmente é complicado, porque necesito axuda. Ahora xa dentro de pouco acabarei ca rehabilitación, estou facendo todos os días, poderei empezar ca piscina tamén. Sí, agora que os avances en biomecánica hai próteses modernas, ti crees que co tempo volverás a andar? Bueno, de feito teño, bueno, xa me chegaron as minhas próteses, son unhas próteses biónicas, en teoría son as mellores que hai agora mesmo. De feito, con muletas son capaz de caminar por hora en sitios planos. Despois, máis adiante, xa veremos o que son capaz de facer. Bueno, va, queremos que nos fales un pouco do teu libro. Que che levou a escribirlo? E por que titulaches A vida despois da vida? Bueno, primeiro título, Vida despois da vida, porque supoño que desde aquel momento do accidente empecé a vivir outra vida. Outra vida que é totalmente distinta da que tiña. O que me levou a escribirlo? A verdade é que tiña moitas cousas na cabeza, naquel momento, moito tempo libre. Con moito tempo libre, pois, pasanche miles de cousas pola cabeza. Pois, quixen reflexalas en algún xeito. Bueno, pois, nos imos ir despedindo, pero gustaríanos que non houvese máis accidentes como teu. Pediríos algo ás autoridades para que non haxe tantos accidentes de ciclistas? Sí, concienciación. Concienciación dos conductores, da xente, que as normas están moi ben, pero que a xente non chegan a xente, non as conoce. Bueno, Iván, pois moitas gracias por aceptar a nosa entrevista. Todos os alumnos da clase de terceiro E estamos contigo e desexamos che o mellor nas Paralimpiadas. Seguir loitando como faz. Para nós é un exemplo seguido. Así que non te rendas. Moita sorte.